Hola, soy Fernando de primero de ESO y hoy vamos a hacer un book trailer de libros Carlatina al cociñero difunto. Como regalo de aniversario, Román pediu a seus pais un curso de cociña, pero como estes non tiña moitos cartos, mercaronlle un que atoparon pola rede, que se trataba do máis barato. O día 2 de novembro, día dos difuntos e aniversario de Román, seus pais foron visitar a tumba do seu difunto avó. Román decidiu esperar na casa polo agasallo. Cando chegou ao agasallo, este viña cunha carta que poñía que só el podía coñecer a presenza de Escarlatina, unha cociñeira que estaba morta e habería que montar, viña desfeita en pezas. Logo, tería que darlle a vida invocándoa. Cando remontou de mortala e invocala, Escarlatina pediulle un favor a Román. Díxolle se iba ao mundo dos difuntos para axudarlle a resucitarse no mundo dos vivos, xa que morrera fai uns 2000 anos. Para isto, tería que cociñar un prato que lle gustara tanto a vivos como aos mortos. Se queres saber o que acontece, terás que ler o libro. O meu personaxe favorito é Román, xa que me parece un rapaz moi listo e valente, xa que arrisca a súa vida por unha persoa que non coñece. Dicía Carson escribiu moitos libros, entre eles está O corazón de Xúpiter, Esmeraldiña pequena difunta, A señorita Bluebell, entre moitos outros. Adeus.